Paulo Fabio Máximo será o rostro protagonista da moeda deste ar de lucus. Se irán 3.000 unidades da peza cuñada entre os anos 10 e 11 antes de Cristo. E xa se pode adquirir por un valor de 2 euros. O fundador da Lucus Augusti foi o elexido pola Cors Lucensium para celebrar os 20 anos da festa romano castrexa que volverá tímidamente a Rúas tra la pandemia do 17-20 de xuño combinando actividades presenciais e telemáticas. A falta de pecharse o programa, a idea é que as 20 asociacións de recreación histórica desenvolvan actividade nos seus campamentos de forma segura, seguindo todos os protocolos sanitarios.